A concelleira de Educación e o director da Asociación Galega de Literatura Infantil e Xuvenil presentaron nesta xornada o segundo Premio Internacional de Ilustración do que sairá a imaxe do cartel da 20ª edición do Salón do Libro Infantil e Xuvenil. O prazo para presentar os traballos a este concurso ábrese hoxe e estenderase ata o 10 de outubro. O tema ao que estará dedicada esta 20ª edición será a Revolución. Creemos que é un temazo para a 20 edición. Trátase pois dun tema que pode dar moito xogo, non? Aberto a diversas interpretacións, co que queremos explorar máis alá do subversivo, belixerante, combativo do que é a literatura, do que son a literatura infantil e juvenil e todo o que ten que ver de revolucionario, non? Un libro pode revolucionar o mundo e pode revolucionar unha vida. Unha 20ª edición do Salón que se desenvolverá no Pazo da Cultura do 22 de marzo ao 12 de abril e que nesta ocasión non contará cun país convidado como tal. A convidada nesta ocasión serán os países e comunidades lusófonos. A lusofonía será o que nos traballaremos durante e o que as escolas irán traballando ao longo de todo este curso para despois pois, a gran eclosión, a gran mostra do traballo feito no propio salón nas datas que anunciamos, do 22 de marzo ao 12 de abril. Non? Para a celebración desta 20ª edición, o Concello xa conta coa colaboración de institucións como o Instituto Camoés ou a Embaixada de Brasil, co fin de avanzar nos preparativos. E ten xa contactado con autores e autoras de Portugal, Brasil e Cabo Verde ou Angola, co fin de construir un programa que dea conta da variedade e riqueza da literatura infantil e xuvenil.